Este mércores cúmprese o terceiro ano deste mandato e a menos dun ano para as eleccións municipais, o líder do Partido Popular en Pontevedra suspende a xestión do actual goberno. Un gobierno de la corporación municipal de estos 3 años que no han sido ni eficaces ni eficientes y que desde luego no han sido capaces de llevar a cabo la labor municipal de una forma correcta. Agotado, un gobierno que solo hace anuncios y que a la hora de la verdad vemos que esos anuncios no se concretan. Esgotado tamén está, segundo Domínguez, o alcalde da cidade. Para o Popular, Miguel Anxo Fernández Lores volverá a encabezar a candidatura do BNG por falta de relevo xeracional. Creo que es, entre otras cosas, por la enorme decepción que ha supuesto internamente la que debía ser su sustituta, que desde luego no ha conseguido cumplir las expectativas que en ella tenía depositadas. Un alcalde que no sale a la ciudad, no visita la ciudad, no visita los barrios, no visita las parroquias, no se reúne con las asociaciones. Un alcalde que es más fácil verlo en Estrasburgo, París, Nueva York, que en Monteporreiro o que en Verducido. En rolda de prensa, o líder do PP local debullou a actuación do goberno bipartito destes 3 anos. Asegurou que a execución de obras é moi pobre, con tan só a reforma de Loureiro Crespo como gran proxecto. Durante este trienio, la mayor cantidad de dinero disponible de su historia. Si juntamos los presupuestos, vamos a más allá de 240 millones de euros. Es el momento quizás en el que Pontevedra está más paralizada y creo que esto para nosotros es una profunda decepción. Y repito, esto es por falta de interés y falta de trabajo, lo digo así, de los concejales de gobierno. Domínguez criticou tamén que non se fixeran investimentos nos barrios, sobre todo no de Monteporreiro nin nas parroquias, que non se adxudicara un novo contrato do lixo ou que non se fixera un novo plan xeral de ordenación municipal. Ante este escenario, os populares postúlanse como alternativa de goberno. Por el contrario, creo que tenemos un Partido Popular con conocimiento de lo que sucede en Pontevedra, con ideas, con proyectos, con ganas, con conocimiento, un PP joven. Aínda que se amosou partidario da compra do convento de Santa Clara, Domínguez criticou tamén que a día de hoxe non exista un proxecto claro de cal será o uso que se dé á propiedade ou de como se abrirán os xardíns á cidade.